O Partido Socialista rompe o seu silencio trala a polémica xerada polos acordos aprobados no Pleno grazas aos votos a favor dos socialistas e do Partido Popular. Hoxe volveu tender a man a negociación co BNG para formar goberno. Facer un chamamento á cordura, un chamamento á calma, á tranquilidade e, en definitiva, tender a man para seguir falando, para seguir negociando e para seguir cumprindo aquilo que os cidadáns nos pediron nas urnas despois das eleccións municipais, que foi o entendemento para conformar maiorías que dean estabilidade. Puentes fixo un chamamento á calma ante as declaracións feitas onte pola alcaldesa en funcións. Eva Vilaverde interpretaba o acordo de PP e PSOE como unha demostración de que os socialistas non tiñan intención de negociar con eles. O que si non podemos compartir, insisto, é ese tono incendiario dunhas declaracións, eu creo que profundamente desafortunadas. Eu quero tamén facer un chamamento e apelar directamente ao alcalde, a Miguel Anxo Fernández Lores, que sabe perfectamente que hai capacidade de entendemento entre el e o Partido Socialista en Pontevedra, tamén para que poña cordura, para que aplique o sentido común e para que busque os puntos de entendemento e as pontes de conexión que poda haber entre os dous partidos. O voceiro socialista anunciou tamén que onte enviaron ao BNG o documento que tiñan pendente dende o mes de xuño para continuar coas conversas. Vai pasar porque cada unha das forzas políticas asuman o resultado electoral que tivemos o 28 de maio, que saibamos o peso numérico e cualitativo que cada unha das formacións políticas ten no pleno do Concello de Pontevedra neste momento e que, por tanto, podamos chegar a unha síntese, que podamos chegar a un programa de goberno compartido que non sexa a imposición dun programa sobre outro. Iván Puentes asegurou que nas reunións mantidas até de agora aínda non abordaran programas ou proxectos concretos, pero confesou que o futuro de Raíña Vitoria estivo e estará sobre a mesa.